A decisión de Manuel Ruiz de dar un paso atrás e ceder o testemuño a María Sampedro tiña como obxectivo achegar posturas co PBBI para facilitar un acordo de investidura ou mesmo un futuro pacto de goberno. Posibilidade que agora se esfuma trolo anuncio do acordo entre BNG, PBBI e PSOE. Ese paso atrás é simplemente buscando a necesaria unión de ese centro-dereita. Eu sempre dixen que a unión con PBBI era desexable, que na veía, digamos, factible, pero evidentemente ese factible se refería á miña persoa. En estes momentos, dando ese paso atrás, entendo que é necesaria a unión do que deben ser as dúas forzas que se producirá co paso do tempo ou cando se teña que producir, pero deixa a vía libre para que goberne o partido máis votado e o partido que ganou as eleccións. Visiblemente emocionado, Manuel Ruiz fixo un repaso destes 12 anos ao fronte do Concello de Ribeira, que cualificou como a etapa máis feliz da súa vida. É que me vou sin ningún rencor, é dicir, entrei en política sin rencores e sin rencores me vou. Creo que a etapa máis feliz da miña vida como político foron estes 12 anos, e, polo tanto, non teño máis que darlle as gracias a todos os ribeirenses e, sobre todo, a todos eses ribeirenses que desde fai tantos anos nos apoyaron e xa non están entre nós. Ao final, se os que estamos aquí todos, non deixamos de ser unha continuidade de multitud e multitud de veciños nosos que sempre nos apoyaron. Así que eu non teño máis que decir, o dito, que se alguén non entende o que é a miña decisión, pídolle perdón, pero creo que estou pensando no mellor para Ribeira unha vez máis, e iso me enche de orgullo. A marcha de Ruiz abre unha nova etapa non só no PP senón no Concello, onde quedan pendentes varios proxectos iniciados baixo o seu mandato, como a ampliación do polígono industrial ou a reforma da Casa Consistorial.